Señor presidente, señores diputados, señora Adán, en primer lugar, agradecer a deferencia de cambiar a orden de intervencións a instancia deste informante e, polo tanto, sexa para vostede ese recoñecemento. Os feitos aos que se circunscribe esta situación é a seguinte, que en maio de 2013 Mercedes Alvariño del Río, en representación da exposición Mother Teresa Center, solicitou á Delegación Territorial a cesión dun espacio no edificio, como vostede dice, administrativo de Vigo, co obxecto de facer unha exposición sobre a vida e obra de Teresa de Calcuta. A exposición consistía nunha serie de paneis que vostede, pois, algúns deles lembrou aí e mostrou, que tiñan como obxecto especificar ou dar a coñecer ou polo menos aquelas persoas que xa o coñecían, pero sí sentirse máis perto da labor feita por unha persoa como a Teresa de Calcuta, unha persona que evidentemente non son eu quen de louvar, porque os propios feitos, a súa obra pois está de por sí recoñecida. En esta exposición pois non só se falaba de crucifixos ou se mostraba crucifixos, sino se mostraba pois libros da súa andaina sanitaria, dos centros creados, dos títulos acadados por ela nas distintas universidades, e tamén se mostraba o título que se lle mostrou, que se lle ofreceu en recoñecemento universal desa labor feita, o título de Premio Nobel, que é o máis grande que pode recibir unha persona, como vostedes saben. A decisión de prestar este centro, este espacio, viña motivada fundamentalmente polo adverando o percorrido que había feito esta exposición. Esta exposición había estado en Londres, había estado en Aviñón, había estado en Roma, en México, Nova York, Washington, Sydney, tamén en España, é dicir, na Fundación España Cajaduero, nos Reales Alcázares de Sevilla, en Talavera, en San Sebastián, en Bilbao, en Ourense, Cáceres, Ourense, e evidentemente pois daba de algún xeito pois cal era a nota da súa entidade. A vista desta solicitude, dado que se recoñecía expresamente ese interés xeral e público da figura pola súa repercusión humana e universal, e tendo en conta, ademais, que é unha das preguntas que vostede me fai, o gasto que podía ter esta exposición para a Xunta de Galicia, que foi absolutamente ningún tipo de desembolso, a Delegación Territorial autorizou baixo unha serie de condicións. A limitación no tempo era do 10 ao 31 de xaneiro, o montaxe tiña que ser totalmente a cargo da propia organización, sempre en colaboración ou en contacto co Servicio de Mantenimento, para preservar tanto as instalacións como as vías de evacuación, no suposto que fixera falta utilizalas. As condicións de montaxe eran única e exclusivamente adaptarlas a un entorno e sin menoscabar ou sin incidir para nada no desenrolo da actividade normal das oficinas deste centro. Horario público era única e exclusivamente horario na que os locales estaban abertos ao público. E o acceso ás persoas era libre, era de xeito individual para as visitas que se fixeran, e guiadas só podían ser en horarios xa pola tarde ou pos sábados, para non incidir na actividade propia do centro. Responsabilidades eran todas a cargo da propia organización. E así aconteceu que cando estaba montando, pois o día 8-9 de xaneiro, pois distintas entidades e organizacións sociais pois recabaron pois a súa paralización por entender que, dado que representaba ou ofrecía uns signos religiosos, concretamente da religión católica, pois que debían pois paralizarse ou debía pois non levarse a cabo esta exposición. O que se fixo xa pola propia organización, tamén unha vez tamén falado coa propia Delegación Territorial, foi remover aquelas pezas que podían ser, aqueles aspectos que podían ter unha maior trascendencia, digamos, religiosa.
así, pois, algunhas cousas como vostede mostrou aí, pois, non se ofrecían, como fera, se retiraron, e o que se fixo foi concretalo na vida e obra de Teresa de Calcuta. Evidentemente, en Teresa de Calcuta, pois, había unha doble dimensión, había da persoa, pero unha persona tampouco, nin vostede, nin a min, nin a nadie, pois non é absolutamente posible distinguir o que é unha actividade da creencia de cada un, pois que iso é a persona, pois a persona tamén de Teresa de Calcuta, pois era eso, é dicir, tiña unha dimensión espiritual, de convicción, que, bueno, non se pode desarraigar da propia persona humana que era a que estaba levando a cabo esa actividade. Precisamente porque se trata dun espacio público no que moitas persoas tamén se poden sentir pertas, e de que se trata de que desde a delegación territorial o que se fai é recoller as sensibilidades todas que hai na sociedade e dar, como ten que ser, pois un lugar de acougo sin que eso vaya a menoscabar ningún tipo de sensibilidade, porque non se trata de ofender a nadie, se trata de relevar, de dar unha relevancia a unha persona sin que eso implique un deterioro ou un acoso a outras persoas. Entendemos que en este caso non se deu, e como non se daba, precisamente pola entidade da persoa, xa digo, un premio Nobel, foi porque a delegación territorial, entendemos, e ademais a xuicio do goberno, pois plenamente de acordo con máis reto a actuar, pois se deu este espacio. Evidentemente, é a primeira vez que ao longo desta exposición pois surxen unha serie de inconvintes, non foron moitos, porque unha vez removidos esos, xa digo, pois removidos esos pequenos inconvintes e feita esas retiradas de uns cuantos materiales, digamos, máis sensibles desde o punto de vista de creencia ou de convicción religiosa, pois o lugar foi perfectamente visitado polas persoas, non hubo ningún tipo de interferencias coa labor, coa actividade normal da delegación territorial, e, polo tanto, entendemos que unha cousa é a confesionalidade e outra cousa é que haya que desterrar o que son unhas conviccións maioritarias. Aquí non se trata tampouco de facer absolutamente ningún acoso hacia nadie, se trataba única e exclusivamente de dar ofrecer o que era unha cercanía. Prego que vaya rematando, señor director. Señor presidente, dar unha visión do que era unha actividade levada a cabo por unha persona tan relevante que acadou o Premio Nobel da Paz. Ese foi todo. Moitas gracias. Moitas gracias, señor director xeral. Turno de réplica para a señora Adán. Sí, grazas. Mire, señor director xeral,